preséntanos eso, ten nome e apelidos, como se chama? Esta é a famosa boliqueso. A que é a boliqueso. tarta de queixo. Con base de sobao, caramelo por riba, receita da miña abuela en paz descanse. Aproveito para saludar a miña outra abuela Teresa, que ve este programa, bueno, todas as tardes despois de comer, se non o ve, Dios mío. Como debe ser, sí, señor. Entonces un beixo pela. Ostra, o que pasa é que hoxe non trouxe un coitelo porque teño a fiar. Pasou un afiador onte, díxome que tiña moito chollo que hasta pasado mañá non, pero culleres teño. E iso hai no que probar, Javi, se non isto non vale nada. Hombre, claro, a ver que vos parece. Porque aparte eso pa cortalo casi me pide máis o corpo. Mira, queres ir indo ti? Vamos probando. Mira, vide vos aquí, hoxe chegades vos. E vamos ir dando culleres. Eso vos comede, que hoxe como sabe. Vamos probando. Hoxe seguimos facendo máis grande esa sección de merendas con Rodrigo, con Media Galicia. Toma, meu. Que tal, Pero José? xa como sabe, coño, proba ti. Home, xa, pero se non vestia non o probas e non me fío, vamos, non come o que trouxe, eu tampouco como. Pode comer o... Para suspeitar. Eu de vos non comería moito, que igual vos fai dano, pero a mí faime ben,